Sexta derrota consecutiva do Obradoiro, que perde as opcións de xogar a Copa e obriga os de Moncho Fernández a mirar cara abaixo na clasificación. En Málaga nunca tivo opcións e volveu cometer os mesmos erros que nos últimos partidos. O único positivo foi o regreso de Corbacho coas súas triplas. Obradoiro chegou a Málaga disposto a darlle un pulo ás súas esperanzas de Copa e saíu coa constatación de que a man de Corbacho segue en forma. Tras la grave lesión que o mantivo ausente a campaña anterior e de case non contar nesta para Moncho, hoxe deixou 21 puntos, 7 triplas de 11 intentos en 18 minutos de acción. A actuación de Corbacho é a faciana agradable dun partido que convida o esquecemento. Obradoiro seguiu mal en defensa, destensado no rebote e entregou vantaxes por riba dos 10 puntos na primeira parte. Na segunda, lonxe de reaccionar, seguiu falto de agresividade e irregular en ataque. 96-76 foi o resultado final, 20 de diferenza a pesar desta exhibición de Corbacho. Derrota que convida a esquecer a Copa e a centrarse en Guipúzcoa en a loita por manter a categoría. O único positivo da derrota do Obradoiro en Málaga foi o regreso da mellor versión de Alberto Corbacho. O balear xogou 18 minutos, o seu tope desta temporada, e rematou con 21 tantos, 7 de 11 en triplas e 18 puntos de valoración. Corbacho non alcanzaba os 20 puntos desde 1 de maio de 2016, cando xogaba no Vasconia.